Hola, buenos días. Fundación Ronsel, las técnicas de Encantada. Lidia y Laura, y David, que es el coordinador ¿Qué tal? de los polos, cualquier tipo de apoyo digital, aquí estamos, lleva temas de comercio, y es increíble las sinergias que pueden tener y cómo se nos pasa productos de exposición, las cervezas, quesos, comidas preparadas, desformadas, les decimos, no es el momento. De apoio ao emprendedor que a Consellería de Emprego, Comercio e Emigración da Xunta de Seguridade para dar esa sensación de que todo pode sair ben da activa das persoas a través de obradoiros, de clases dirixidas. Y bueno, pues como te digo, fue una idea que se desarrolló a lo largo... A abuela conta sempre que elas empezaron con 4 vacas. Desde aí meu pai seguiu fundando, no 88 fixeron a explotación. E despois, bueno, pois no... Todo o mundo nos decía, facede os queixos como facía ca receta de tua abuela. Entonces aí demos... ¿Con quién me ayuda con esto? O sea, los contactos... O polo de Sarria, o 14º xa en Galicia, e pois a rede de polos, este é un paso máis. Ya llevo aquí 27 años, bueno. Entonces, como dices, el barco está como mínimo hora y media de todos los sitios. Sí, está lejos. Queríamos estar aquí pois na posta en marcha do polo de Sarria, o 14º polo que levamos aberto, polos de emprendemento, estábamos comentando agora precisamente pois coa xente responsable aquí, o que buscamos é xerar ese ecosistema de apoio aos emprendedores en Galicia, e ademais os polos pois teñen unha configuración tanto rural como en cabeceiras de comarca, como pode ser aquí pois Sarria, co obxectivo claro de que ese ecosistema permita tamén conectar diferentes tipos de emprendedores, non tanto no ámbito agroalimentario como no ámbito do comercio. Aquí Sarria pois vai ser tamén nese aspecto pois un tema, unha cuestión importante, o comercio, o ámbito quizá máis industrial. Hai outros polos nesta provincia como pode ser Friol ou como pode ser a Fonsagrada, nas que buscamos esa maior transformación da produción agroalimentaria. Por lo tanto, eu creo que se están dando as condicións para mellorar ese autoemprego, porque en Galicia o que nos interesa é que a xente teña ocupación, ben sexa por autoemprego, por emprendemento, ou ben sexa, evidentemente, por emprego por conta lle.